Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Clementinos. Ameallada, Portugal. Venho mais cedo, numa sentada que eu pago já. Do branco ao tinto, se houver isto que eu fico. Bo día, queridos ointes. Benvidos a un novo programa de Radio Clementino, a túa radio na túa escola. Hoxe estreamos o primeiro capítulo da serie de podcast Erasmiños Clementinos, con motivo da viaxe que parte do alumnado de sexto de primaria realizou a Ameallada, en Portugal, dentro do programa Erasmus Plus, da Comisión Europea. Pero quen mellor ca eles para contarnos con todo detalle como foi a experiencia. Damos a benvida no programa de hoxe aos nosos erasmiños Sara García, Martín Ortigueira, Joseba Navia, Mateo Varela, Jaime Santos, José Tilbe, Manuel Rey e Roque Latorre. Benvidas e benvidos. Moitas grazas. Mateo, sabemos que hai uns días visitastes unha escola en Portugal. Onde fostes exactamente? Contanos. Visitamos o agrupamento de escolas da Ameallada, que é unha localidade portuguesa, que está, para que vos fagades unha idea, a media hora de Aveiro e de Coimbra, máis ou menos. Que interesante. Manuel, como vos recibiron no colexio da Ameallada? Pois a recepción foi bastante impactante. Toda a escola saiu a recibirnos, nin que foramos estrelas de cine. Nada máis chegar, xa nos ensinaron a biblioteca, o comedor e a cantina, que é unha especie de cafetería. Unha cantina, que nos dera a nós, verdade? E que máis cousas vos chamaron a atención do cole da Ameallada? Pois a principal diferenza con o noso cole era o horario. Ali as clases comezaban ás 8:30 da mañá e remataban ás 5:30. Pero non vaiades a pensar que lle estaban dando todo o día as matemáticas. Paraban unha horiña no medio para o xantar. Ademais, tiñan un descansiño de 10 minutos entre clase e clase, en vez dun recreo de media hora. E tampouco había hora de ler. Pero que queredes que vos diga? A nós gustanos máis o noso sistema. Ao final, en 10 minutos non dá tempo a nada, e menos a botar unha pachanga. Menuda xornada. Pois sí que pasan tempo no cole os nosos veciños da Ameallada. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Aldeia da meia praia, ali mesmo ao pé de Lagos, vou fazer-te uma cantiga da melhor que sei e faço. De Monte Gordo vieram alguns por seu próprio pé. Um chegou de bicicleta, outro foi de marcha ré. Quando os teus olhos tropeçam no voo de uma gaivota. Continuamos no noso programa Erasmiños Clementinos, en Radio Clementina, cos alumnos e alumnas de sexto de primaria, que a visitaron a Ameallada, en Portugal. Sara, Jaime, contádelle aos nosos ointes como era o voso día a día na escola. Pois nos levantábamos sobre as 7:30, porque as clases comenzaban, como vos dixemos, ás 8:30. Unha vez na escola xuntábamos todos e facíamos as diferentes actividades previstas para cada día. A unha xantábamos todos xuntos, nunha mesa que preparaban para nós no comedor, e logo tiñamos algo de tempo libre. Despois seguíamos cas actividades que houbera planificadas, e ás 5:30 viñan recollernos as familias portuguesas.
Ah, claro, porque alí aloxastes vos con familias portuguesas, verdade? E como foi a experiencia? Gustouvos a vosa familia? A ver, o primeiro día foi algo raro. Non estábamos na nosa casa, nin ca nosa familia, pero sí que pasaron eses primeiros intres, esa sensación xa mudou. Daí en diante todo foi sobre rodas. E digo eu, José, o idioma non foi un problema para entendervos, non? A verdade é que non. Eles entenden perfectamente o castelán e, aínda que non facía falta, tiñamos a tranquilidade de que en galego ou en castelán non íamos ter problema. Roque, seguro que houve situacións moi divertidas, non? E tanto, ao principio, preguntábannos calquera cousa e nós respondíamos que sí, sen saber moi ben que estábamos a contestar. Por exemplo, a primeira noite preguntáronme se quería leitao e eu pensei que era leite. E nada máis lonxe. Sabedes o que é o leitao? Leitón, cochinillo, valla. E como esa, moitas máis. Houbo momentos ben divertidos, grazas á lingua. Nadadores de alta finança fazem tudo andar para trás. Dizem que o mundo só anda até na frente do capataz. Eram mulheres e crianças, cada um com seu tijolo. Isto aqui era uma orquestra, quem diz o contrário é todo. Toca de papelada no vai-vem dos ministérios, mas hão de fugir aos berros e... Radio Clementina, Radio Clementina. A tua radio, na tua escola. Tenho uma rotina para todos os dias. Há de durar muitos anos. Por favor, anda a estragar-me os planos. Tira os livros da ordem certa. Continuamos en Radio Clementina, no noso podcast Erasmiños Clementinos. Joseba, xa nos contastes o vosso día a día no cole e tamén como foi a experiencia coas familias. Pero tamén vos levarían de paseo, non? Claro, non ia ser todo traballar. Visitamos Coimbra. Fomos desde a escola en tren e logo collemos un autobús para chegar á zona bella. Visitamos a catedral e pola tarde leváronos a ver o Portugal dos pequeniños. Pois sí que o pasastes ben. E que foi o que máis vos gustou? Sen ningunha dúbida, Coimbra. É unha cidade moi grande e moi bonita, con moitas cousas interesantes para ver. Estivo xenial. Cantas cousas fixestes en tan pouco tempo? Non sabía eu que isto de Erasmus daba para tanto. Entón, animades ás persoas que nos están a escoitar a vivir esta experiencia? Por suposto. Eu marchaba mañá outra vez, sen pensarmo dúas veces. Tenho a minha conta de serões serenos, tardes tontas, manhãs mecânicas. Eu quero é ir dançar. Pois ata aquí o noso programa de hoxe. Queremos darlle as grazas ao alumnado de sexto de primaria que participou na primeira mobilidade Erasmus Plus, que se leva a cabo no CEI San Clemente, e por compartir con nós a súa experiencia. Moitas gracias pola vosa atención. Escoitámonos moi pronto no seguinte capítulo de Erasmiños Clementinos en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.